Este é o estado no que se atopan varios camiños de Carnoedo, din os veciños, por mor da tala dunhas árbores. E Manolita, moi boas tardes. Xa estades fartos desta situación, non? Estamos cansados desta situación, de falar co Axuntamento, de falar co concejal de Obras e Servicios, e sí, vano a arreglar, pero cando? Xa van meses así, verdade? Sí, levamos, pois desde outubro levan talando nos árboles. Claro, pero os camiños por que están así exactamente? Entendo que pasan os camións por aquí. Porque os tratores teñen un tonelaje inmenso. Eu non sei as toneladas que teñen, pero o das 5 toneladas a máis os das 8 toneladas que dá. E desbarataron todo. Aquí habían arreglado pois, o ano pasado este camiño que se pasaban zapatillas en coches 4x4, pasaban coches a montón, tanto por aquí como por ali, pola carretera onde está a casa de Rebeca. No teu caso, Manolita, tes un negocio e tamén che está afectando. Sí, claro, a min está me afectando porque temos un pequeno negocio de unha casa rural. A maioría da xente gustalle facer senderismo. Bueno, pois como mando eu agora aos meus inquilinos a facer senderismo? Non poden porque é imposible. Porque desde o campo de fútbol ves todo por aí, todo por aquí, subes para arriba, baixas pola revolta e chegas a Lourido, está todo a sitios aínda peor que aquí. Dixeron vos cando van a acabar? No. O que nos dixeron é unha risa de que teñen un aval no Concello de 3.500 euros e que o usarán o señor alcalde, ou bueno, quen sexa do Concello, para amañar, si é que os madeireiros non amañan. Os madeireiros dixernos que amañaban cando acabaran. Bueno, o que está claro é que sodes moitos veciños os afectados. Outro deles é Rebeca, que quedades incluso incomunicados, non? Non poden chegar os servizos á túa casa. No, ni paquetería. Hoy incluso la cartera con una carta certificada tuve que salir y encontrarme aquí en mitad del camino con ella para poder recibir la carta. Pasar cos coches por aquí, mesmo andando, é imposible. No, ni andando, e incluso yo me he quedado sin poder salir de casa con el coche porque se quedaba varado. Desde logo unha situación máis que complicada para eles. Nos puxémonos en contacto tamén co Concello, din que son efectivamente conscientes de todo o que está pasando aquí, que os camiños non poden estar así e que a empresa madeireira non debería traballar con fortes cantidades de chuvia cando chove demasiado. Iso sí, insisten en que van falar coa empresa madeireira para que arranxen os camiños e de non facelo tomarán parte, como aseguran xa fixeron noutras ocasións con problemas parecidos.